Ola, benvidos e benvidas a un novo vídeo tutorial do grupo de profesorado de secundaria de Galiza. Nesta ocasión, xa que varias persoas me preguntaron por mensaxe privada se era posible entregar a toma de posesión do concurso xeral de traslados a través da sede electrónica, vale? Se era posible enviala de algún xeito telemáticamente. E dicíame se podía explicarlles como, entón vou facer un vídeo tutorial para que quede para todo o mundo que queira facelo desta maneira, vale? Sen necesidade de ter que ir ao rexistro físico, que tamén se pode ir, por suposto, vale? Ben, as instruccións da toma de posesión podedes atopar na página da Xunta de Educación, e senón tamén aquí na web do noso sindicato, entre www.cic-ensino.gal. Se pulsades, se poñedes o rato aquí onde di ensino público en riba, vedes que aquí se abre unha ventá e aquí onde di concurso de traslado de secundaria é onde teríades que pulsar. Entón entrades aí e aquí vedes que aparecen xa as instruccións para a toma de posesión do profesorado educativo con destino definitivo. Entón pulsamos para ler as instruccións. Vedes que as instruccións divídense, digamos que en dous bloques, vale? Por un lado, o profesorado que concursa dentro da comunidade autónoma, que ten que entregar unha serie de documentación, e o profesorado procedente das comunidades autónomas que ten que entregar outra documentación. Ben, con respecto ao persoal que concursa dentro da comunidade autónoma, se non queremos facer ningún cambio de dato bancario, nin de dato no IRPF, co modelo 145, vale? Se non queremos cambiar nada diso, só temos que entregar a declaración responsable. Ben sexa o modelo 1, no caso de que non desempeñamos ninguna outra actividade que sexa incompatible, ou o modelo 2 se queremos realizar algunha actividade pública ou privada que necesite compatibilización. Ben, con respecto ao profesorado procedente de outras comunidades autónomas, ten que entregar o que acabo de dicir da declaración responsable, ben sexa o modelo 1 ou 2, e ademais ten que entregar tamén, aquí sí que obrigatoriamente, os datos bancarios, vale? Vai ser a través desta páxina de aquí, vale? Tedes aquí todas as instruccións que debedes seguir, e tamén tedes que achegar o modelo 145 que podes descargar se pulsades aquí, vale? Cubrídelo e despois achegádelo na sede electrónica. E tamén tedes que achegar a fotocopia da tarxeta da Seguridade Social ou de Monfácil. Despois aquí debaixo que día que hai que tomar a data da toma de posesión ten que ser 1 de setembro de 2019. Xa ides ver que no modelo de declaración responsable xa aparece esa data e, por exemplo, no modelo 145 sí que teríades que poñer a data de 1 de setembro de 2019. Ben, como a maioría das persoas imagino que o que ides facer é tomar posesión porque concursades dentro da comunidade autónoma, entón eu simplemente vou descargar o modelo de declaración responsable, vale? Pero vos lembrade que se queredes cambiar os datos bancarios tedes que seguir as instruccións que aparecen aquí e se queredes cambiar os datos do IRPF, igual seguir as instruccións, vale? E unha vez que teñades os documentos que tedes que achegar na sede electrónica, achegádelos igual que eu vou facer coa declaración responsable. Ben, entón, volvemos para atrás. A ver, a declaración responsable tamén xa poderíamos conseguir aquí, vale? Está aquí o modelo 1 e o modelo 2. Pero aquí na web do sindicato xa temos directamente os modelos para descargar, vale? Entón, pulsades aquí, modelo 1, vale? Eu vou escoller o modelo 1, é o que necesito. Vale, abrídelo. Eu o que fixen foi descargalo, cubrino a man, asineino, xa vedes que pon a data de 1 de setembro de 2019, que é que ten que poñer, escaneino e volvino a subir ao ordenador co nome de arquivo, puxenlle toma de posesión e guardeino no escritorio, vale? Iso facedeo vos tamén no voso ordenador, vale? Entón, unha vez que temos isto, onde temos que ir é a sede electrónica, vale? Sede electrónica xunta. Pulsades aquí en galego, por suposto. Non me fixo un caso. Vale, non sei que pasa, que non se me pon en galego, tanto ten. Damos aquí a miña sede.
E, como sempre, o que tedes que ter é DNI electrónico, certificado digital ou chave 365, que é o que uso eu, vale? Entrades co voso DNI ou usuario que teñades, pulsades en entrar e xa imos estar en nada dentro da sede electrónica. Non vos desesperedes porque, como vedes, tarda un pouquiño, xa se me puxo en galego tamén, curiosamente. Antes non quería, agora xa quixo. Ben, agora que xa estou dentro da sede, pulsamos aquí en trámites e vai vos aparecer esta ventá con este buscador, e aquí no buscador poñede solicitude xenérica e buscades aquí solicitud genérica, e isto é o que temos que cubrir para enviar a toma de posesión, vale? Damos a tramitar en liña, agora a continuar. E agora o que se nos abre é a típica instancia de expón solicita, onde temos que ir cubrindo, pois, en primeiro lugar, os nosos datos, como ides ver, despois o asunto, o que expoñemos, o que solicitamos, e os documentos que achegamos. Ben, entón, imos empezar a cubrir. E descubrindo por aquí os vosos datos. Eu vou cubrir todo o máis rápido que poda, vale? Vou inventar un pouco para ir un pouco máis rápido. Número 3, parroquia, podemos poñer voz, Zouro, lugar, voz, en código postal, poñedes o vosso código postal, provincia Lugo, concello, próximo poñer voz, en localidade, podemos poñer voz tamén, cobrides o vosso teléfono, o móvil, e un correo electrónico de contacto, vou poñer un calquera para acabar máis rápido. Aquí non fai falta, non é necesario cubrir nada. Aquí poñemos persoa solicitante, poñedes o vosso teléfono, outra vez un correo electrónico de notificación, aquí a través da sede electrónica, se forramos de cubrir todo isto. E en asuntos relacionados, si que temos que escribir xa un pouquinho máis. Eu o que vou poñer é toma de posesión do profesorado que obtivo destino definitivo nos concursos de traslados convocados polas ordes do 15 de outubro e do 26 de novembro. Vale? Escribo isto porque simplemente para que coincida co encabezamento que pon nas instruccións da toma de posesión, vale? É o que estou facendo aquí simplemente. Vale, aquí en código de procedimento non poñemos nada, en expón, aquí cada un que poña o que considere oportuno, vale? Por exemplo, pois que obtivo destino definitivo no concurso de traslados convocado pola orde, que un pouco repetir o de antes, do 15 de outubro e do 26 de novembro de 2018. Aquí voulle poñer arriba tamén no asunto de 2018, porque é como pon xa vos digo, nas instruccións no encabezamento. Polo tanto, solicita pois que se teña en conta o modelo 1 de declaración responsable que se achega. Vale, se achegades máis cousas, pois que se teña en conta o modelo 1 de declaración responsable, o modelo 145, etc. Vale?
En documentación que se presenta, pois o que presentades, vale? No meu caso, modelo de declaración responsable. E vou especificar modelo 1, vale? Xa vistes que hai modelo 1 e modelo 2. Vale? Entón aquí deixamos tamén isto como está. E agora isto é importante, aquí temos que seleccionar Consellería de Educación, Universidade de Formación Profesional e aquí a xefatura territorial onde nos deron destino, vale? Por exemplo, se nos deron destino en Lugo, pois seleccionades Lugo, vale? E agora pulsamos en continuar. Se houvese algún erro ao cubrir os datos, pois xa vos lo marcaría en vermello. Non ten por que haber tampouco ningún erro, que xa vistes que é bastante sinxelo e intuitivo. Pero ainda así, pois pode que se vos olvide o número do DNI, que o poñades mal, etc. Vale? Entón, se houvese, xa vos digo, algún erro, a sede electrónica notificaría. Como vedes, sempre tarda un pouco, non desesperedes. Isto xa vedes que en todos os procedementos sempre tarda. Vale, entón, eu como vos dixen antes, eu teño a miña toma de posesión no escritorio guardada, vale? Lembrade que a descarguei ese modelo 1 da páxina do sindicato, cobrino á man, gardeino aquí no escritorio, escaneino, perdón, despois de cubrirlo á man, escaneino, gardeino no escritorio, escanealo, co nome de toma de posesión que é isto de aquí, vale? Entón agora pulsamos en continuar. Vos se tedes que anexar un outro tipo de documento, como o modelo 145 ou que sexa, anexádelo. E aquí é importante comprobar que todo estea ben, vale? Aquí o que os aparece é a solicitude, comprobade, mirade que está todo ben, vale? Fixadevos que aquí poñedes declaración responsable, porque a min anteriormente foiseme un pouco a cabeza e puxe modelo de reclamación responsable, que foi como enviei a miña toma de posesión, xa vedes, un despiste. Entón revisadeo, pulsades aquí en continuar para volver atrás e revisades tamén que vos descargou ben o arquivo, ou máis ben que vos lo cargou, vale? Eu teño aquí, como vedes, está coberto a man, escaneado, asinado, vale? Entón, ten pinta de que todo está correcto. Entón, asinar e presentar. Agora chegouvos unha clave ao móvil, escribidela aquí e pulsades en aceptar, vale? Unha vez que pulsades en aceptar, que eu non vou facer, xa digo que eu xa o presentei con ese erro de reclamación responsable, pero é o que hai. Unha vez que pulsades en aceptar, vai vos aparecer a solicitude que acabamos de revisar, vale? E máis o recibo de ter presentado no rexistro electrónico esta solicitude da toma de posesión, vale? Entón imprimide os dous documentos, agardadeos, porque se houvese algún problema, vos tedes un justificante de que enviastes xa a toma de posesión e xa queda listo isto ata o curso que ven. Un saúdo.